Miña absoluta coincidencia coa moción que presenta hoxe AGE. Non é a primeira vez que nesta Cámara teño expresado o meu acordo coas propostas que recolle esta moción. Teño reclamado a última vez con ocasión do debate de totalidade do proxecto de lei de mellora de estrutura territorial agraria de Galiza un plan estratégico para o agro. As cinco medidas que propón a moción, incorporación de novas persoas activas á actividade rural, plan estratégico para o final do sistema de cotas lácteas, manter o mesmo orzamento para o LEADER, incrementar o orzamento as medidas de I+D+I e formación, e o incremento do 30% dos fondos para o período 2014-2020 deben considerarse imprescindibles para comenzar a poñer remedio ao abandono do rural e ao sen sentido de ter liquidado o agro e que Galiza non sexa quen de producir máis que unha pequena parte dos alimentos que consume. Pero non vou seguir falando da desfeita que os sucesivos gobernos do Partido Popular produciron no noso país. Incluso o Partido Popular non lle queda máis remedio que recoñecer e aceptar o fracaso das súas políticas cando se fala dos datos de despoboamento, dos incendios, do abandono das terras. Todos estes males son resultado das súas políticas activas erradas. Como, por exemplo, a chamada, mal chamada, modernización do sector lácteo que levou os pés dos cabalos ou sexa dos monopolios agrocomerciais o noso agro. E, sobre todo, da pasividade, da inacción e do mirar para outro lado durante case 30 anos. E iso con competencias exclusivas en agricultura, gandería e montes. Non van ter razóns para opoñerse a esta moción, aínda que teñan os votos desta Cámara. Tendrán votos, pero non teñen razóns, porque os votos non dan a razón. Pero sí é certo, e tamén o teño dito máis dunha vez, que os votos non son anónimos. Pertencen a quen os exerce, de forma individual e colectiva. Por eso, ningún de vostedes, hoxe, pode sentirse, non sentirse responsable individual e colectivamente da situación social, económica, laboral e medioambiental do noso agro. Facer un programa de desenvolvemento rural de Galiza orientado a recuperar a actividade agraria gandeira, unha actividade forestal con maior valor agregado, sería o inicio dun cambio de política que o rural sufre desde 1885. O reforzamento de recursos humanos económicos dos centros e instrumentos públicos é imprescindible para recuperar o carácter de promoción e mellora que tiñan as asencias de extensión agraria ou asencia de desenvolvemento gandeiro que vostedes liquidaron. Existe a necesidade de postos de traballo. Supoño que non está en discusión o grave problema de desemprego do noso país. E existe a oportunidade de crealos no rural, cun mínimo de apoio que se lle preste. O potencial deste país para producir alimentos de calidade e cun alto valor engadido precisa da súa promoción do complexo agroindustrial e para o comezo debe centrarse en aumentar as persoas activas agrarias, incrementar as políticas en I+D+I e implantar políticas sociais que deteñan o abandono do rural por parte da mocidade, como por exemplo promover o establecemento de garderías públicas, centros públicos de educación obrigatoria, ciclos de formación profesional agraria, acceso á terra ou centros de saúde. O futuro do agro está en apoiar as explotacións familiares e a economía cooperativa. O camiño polo que nos teñen conducido as políticas do Partido Popular de despoboamento do campo deixalo en condicións de ser explotado por alleos como empresas da minería ou agricultura e gandería industrial é unha traizón ás labregas e aos labregos, pero tamén ao conxunto do país. Non conto con que rectifiquen, inda que sigo mantendo a esperanza de que realmente empecen a apostar polo noso sector agrogandeiro. En todo caso, máis cedo que tarde, Galiza vai mudar estas políticas e vai sobrevivir os anos do goberno do PP. Non o dubiden. Pero se hai algo certo, e agora se está mirando, a vostedes que non lles vai perdonar o dano que lle levan feito a este país serán os galegos e as galegas. Lles chamo a que reflexionen e por primeira vez na historia do Partido Popular defendan os intereses de Galiza. Gracias, señora Martínez.
Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Paz.